Ola, que tal? Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante e benvidas un día máis hasta a miña cociña. Sempre é un placer abrirvos a porta para aprendervos unha receta das que fago eu bastante acotío. Nesta ocasión vou a facer unha variación da clásica tarta de queixo, pero neste caso vou a utilizar o meu propio kéfir, o sesa, que vai a ser unha tarta sin gluten e sin lactosa. Vamos a pola receta porque está de rechupete. Variedades de tartas de queixo hai por miles, pero ao fin e ao cabo son, como todas, moi parecidas, moi iguales. O que fan é xogar ca variante dos ingredientes. Todas levan máis ou menos queixo crema, hai quen lle bota nata ou yogur, hai quen lle bota ou leite condensado ou azúcar, e un par de cucharadiñas de fariña para darlle un pouquiño máis de corpo, porque senón non tería, digamos, a textura suficiente como para poder cortala en cachos. Aínda que xa sabedes que hai tartas de queixo que son como as tortillas destas que escorren todas polo plato, que son así como moi cremosas, que a mí non me gustan tanto así, pero tamén hai variedades que sí, que son como moi líquidas. Esta que vos vou enseñar ten unha consistencia bastante chula, como para cortar e poder comela incluso así ca man, pero todo vai a depender da cantidad de tempo que bote no forno cociñando, porque dadevos conta que a totalidade dos ingredientes que leva unha tarta de queixo casi se poden tomar crudos. Nesta ocasión eu vou utilizar só 4 ingredientes e vades a ver que é tan fácil e tan rápida de facer que vos vades a enamorar dela. Por suposto, esta variante xurdeu de intentar desfacerme de tanto kéfir como facía en ocasións que non o tomaba eu. Entón, pois dixo, teñome que inventar unha maneira de consumir kéfir que sea diferente. Como non había moitas recetas para facer tarta de queso con kéfir, túveme que safar, pero bueno, agora sáleme perfecta e quero vos invitar a todas a que conosades os meus trucos, que non son ninguns. É facilísima de facer. Para poder facer esta receta, o que nos fai falta é kéfir. Para facer kéfir caseiro fannos falta nódulos. Pero como deso xa teño varios vídeos, voume centrar só na receta. Vámonos a imaginar que todas as que queredes facer esta receta xa tendes nódulos e xa tendes kéfir na casa. O kéfir feito na casa ten unha consistencia totalmente diferente ao que se compra, porque, por curiosidade, porque eu na miña vida o comprara, nin probara nunca o kéfir da compra, pero comprino a adrede para saber, porque a xente falábame dele e dixo eu, pois non sei a que saberá o kéfir da compra. Bueno, nada que ver. É totalmente que non ten nada que ver co que se fai na casa. Nin en textura, nin en sabor. Para nada. O feito na casa é un espectáculo e a min o da compra sabíame a leite un pouquiño espeso. Entón, o primeiro que temos que facer é conseguir unha especie de queso crema a partir do kéfir que temos feito na nosa casa. Xa sei que me ides a preguntar moitísima xente onde podo conseguir os nódulos para facer o kéfir. Vouno a repetir en todos os vídeos sobre kéfir porque é algo que me preguntades moitísimo. Entón, tes dúas posibilidades, dúas opcións. Unha, pedirllo a alguén da túa entorna que xa teña, porque os nódulos reprodúcense moitísimo e non vai a ter problema en darche uns poucos. E a segunda opción sería compralos a través de internet. Me imagino que nunca o probín tampouco, pero me imagino que a través de internet sí que os hai a vender. E vamos xa a preparar o noso queso crema, que sería o primeiro paso para facer a tarta. Este sería o meu kéfir feito na casa e quero vos enseñar a consistencia que ten. O seguinte paso sería colar o kéfir para separar os nódulos do kéfir. E o seguinte paso sería separar, poñer a colar o kéfir con unha tela moi tupida para separar o que é o suero do kéfir. E desta maneira obtemos suero por un lado
e o queso untable de kéfir polo outro, que é o que estamos buscando para chegar á nosa receta. Recordade que a tela ten que ser tan tupida que o líquido que caia non teña nada de kéfir, o sea, ten que ser casi transparente, con ese tono un pouquiño amarillento, porque é suero de kéfir e ten un tono así como un pouquiño amarillo, pero é casi transparente, por iso a tela ten que ser moi tupida. Este xa o teño aquí escorreito desde fai 2 días e puxenlle así 2 teliñas para que escorrera ben. Puxeno encima dun escorredoro e este sería o suero. Mirade que quesiño máis chulo obtuvemos. Do noso kéfir, feito na casiña, todo, sin lactosa. Pois unha vez que temos este queso crema, a receta está tirada. Vades a ver que rápida, que fácil é de facer. Os ingredientes sempre vades a poder varialos un pouquiño. Si, por exemplo, en vez de botarlle leite condensado, queredeslle botar azúcar, a cantidad sería a variar entre 100 e 200 gramos. Bueno, ou máis, se vos gustan as cousas moi dulces. Pero mira que a min non me gusta demasiado o dulce, non me resulta moi agradable, pero como o queso kéfir non ten lactosa, ou non ter lactosa, queda sin azúcar totalmente, é un queixo que non é nada dulce, porque os queixos que son de leite normal, quero dicir, sí que teñen dulce, aínda que non o apreciedes si son das persoas que estades acostumbradas a comelo sempre así, pero para as que nos falta a lactosa, sí que o notamos. E o leite condensado, a min, gústame moito para esta receta. Pero se lle queredes botar azúcar, a cantidad vai a depender un pouquiño do vosso gusto e sempre vades a poder probalo antes de meter no forno. Pero se lle botades azúcar, o leite condensado tamén lle aporta humedad, non? A esta receta, a estas cantidades en concreto. E se quitades o leite condensado e botades azúcar, polo que queirades, ou panela, ou así outro endulzante que sexa seco, recordade que faltalle ese aporte de humedad a esta receta. Entón teríadeslle que añadir ou un yogur natural, por suposto, ou un vasiño de kéfir, por si non quixerades botarlle lactosa, para equilibrar a humedad da tarta. E outra cousiña, si en vez de maisena lle queredes botar calquera outro tipo de fariña, podedes, pero eu neste caso, para evitar tamén o gluten, pois botolle maisena, pero podedeslle botar fariña de trigo ou que sea, nas mismas cantidades, 40 gramos. Agora temos que engrasar unha empanadeira. Creo que vos teño que dar as medidas, porque depois pregúntame todo o mundo que medida tiña a tua empanadeira e non vexo a necesidade de dar as medidas, quero dicir, vale calquera empanadeira, dá igual que a tarta quede así, que quede así porque é unha empanadeira máis grande que quede máis alta, o sea, cociñar, vais a cociñar ben, que vou a medida por se acaso me preguntades xa para estar prevenida. Esta tenche 30 por 20 por 5 de alto, fácil. Si queremos evitar para engrasar, o sea, hai que engrasar e enfariñar, como para moitísimos postres. Si queremos evitar lactosa, non usemos mantequilla, podemos usar aceite de oliva. Non, o aceite de oliva vai dar un sabor moi fuerte á tarta.
Eu nunca o notín, debe de ser que me gusta moito o aceite de oliva e que o tomo bastante e non, para min non lle dá un sabor fuerte, pero podedes usar calquera tipo de aceite que vos queirades. E ora, si tendes que evitar o gluten, botádelle unha fariña sin gluten, vale tipo maisena ou tipo calquera outra fariña que non teña gluten. E se non, pois, fariña de trigo, vai a valer igual. Solo é para facerlle así, espolvorear ben a empanadeira e que nos quede manchadiña de fariña. Emborcamos a nosa mezcla aquí e xa só queda metela no forno. A bandexa que non estea abaixo de todo, pero sí no inmediatamente superior ao de abaixo de todo, porque é unha tarta que é bastante delicada para cociñarse, ou no medio, pero moi arriba non, porque se pode queimar. Nesta ocasión, para este tipo de tarta, é preferible non ter o forno precalentado, porque precalentado é máis ben cando ten que hinchar, cando leva lévado, cando é como unha cousa esponjosa, como un biscoito ou algo así que ten que crecer. Entón, é conveniente que xa estea quente o forno para que non perda a densidade nin a porosidade que xa ten producida polo lévado ou polo tempo de lévado que lle destes ou que sea. Pero nesta ocasión é mellor que o forno estea apagado, que empece desde cero a quentarse, porque se a metemos nun forno que xa está quente, posiblemente a parte de arriba se nos chamusque un pouco. Eu esta prefiero metela co forno frío. A temperatura, xa sabedes que sempre vai a variar entre forno e forno, pero esta é unha tarta que non lle vai a importar moito que lle andes na temperatura para arriba ou para baixo ou tal, porque hincha moi pouquiño. Si que hincha, pero depois merma outra vez. Non é un bizcocho, pero moi alto non, porque se queima enseguida. E o tempo de cociñarse tamén vai a depender do alta que sea, que pode ser do alto que vos queirades, e de como cociño o vosso forno. Non é o mismo un forno convencional destes, o meu só ten calor arriba e abaixo, que sea deses que reparte o calor con un ventilador. Pero é unha tarta moi fácil de comprobar si xa está lista. Pinchamos de algo, non vai a salir limpo de todo, seco de todo, non. Pero sí que teña como unha consistencia. Eu prefiero facerlle así na parte de arriba, e que non ande moito así, para que non quede líquida. Pero despois enseño-vos como eu a miro. Pero sexa como sexa o vosso forno, e sexa do alto que sexa a vosa tarta, contade como con 15-20 minutos, por aí máis ou menos estaría lista. Este sería o punto exacto. Eu tocolle aquí e vexo que está consistente. Pois así xa estaría. Mirade que cousa bonita. Vamos mellor a esperar a que enfríe de todo para poder desmoldala, porque se desmolda moito mellor. Aínda así, aínda que se vos pegue un pouquiño e non podades desmoldala, non pasa nada, é unha tarta de queixo, sempre se pode partir xa en porcións para sacala pouquiño a pouco. E agora vamos a cortala e vou vos a enseñar o bonita que é, xa que o sabor non vos lo podo enviar, aínda non inventaron esa parte. Riquísima, apetitosa, sabrosa e máis. Se non queredes dicirlle na casa que está feita de kéfir, podedes non dicirlo, porque non o van a notar. Nada que envidiarlle a ningunha outra tarta de queso. Espero que vos animedes a probala. Así temos unha maneira de aproveitar os excedentes de kéfir, que os que facemos kéfir na casa sabemos perfectamente do que estou falando. Ás veces temos moito máis kéfir do que podemos tomar. Pero esta é unha maneira de aproveitamento riquísima e tan válida como a outra. Se vos gustou esta receta, non vos olvidedes de compartila co mundo inteiro, por donde queirades, por WhatsApp, por Facebook, por privado, como queirades, porque é unha maneira de me axudar no meu canal e tamén dándolle o like. E se aínda non estades suscritas, suscribídevos porque a vos non vos vai a costar nada
e a min co meu canal vai me axudar moitísimo. E vou probar un cachiño, pero como vos digo sempre, para que depois non me colla ca boca chea, coidádevos, mirade que pinta. Portádevos ben e sede moi felices.